Moi boas noites, señoras e señores, son as 10 menos cuarto pasadas da noite, unha vez máis aquí en Afiando Agulla, un programa que seguides a través de Nos TV, 19 concellos por volta de Compostela e tamén a través de irmandade.tv na nosa páxina web. No programa de hoxe vai nos comentar Sara Torreiro cales son os contidos. Boa noite, Sara. Que tal? Boas noites. Pois hoxe os contidos serán falar das FARC. Será grazas a unha entrevista que lle fixo Carlos Morais a Iván Márquez, un dos líderes deste movimento, e tamén estaremos despois cos Ataques Campe, que veñen de presentar o seu proxecto Relatos Americanos na Sala Numax e que mañá terán o seu primeiro gran concerto do Disco Vermello en Santiago. Con eles falaremos tamén. Moitísimas gracias, Sara. Pois antes de ir con eses contidos, imos ver un pequeno fragmento da entrevista de onte con Xavier Vence, un momento dos máis destacados da entrevista. En un mundo globalizado, políticas de esquerda non queda outra que ser soberanistas, porque se non eres soberanista neste mundo que enmarca as políticas son os grandes poderes financeiros globais, resultados que nos deixaron digamos unha sensación agridoce, non? Unha candidatura galega con personalidade xurídica propia, polo tanto, definida en Galicia non subordinada a outras candidaturas estatais, que vaya coa idea de conformar un grupo parlamentar propio non subordinado a outros grupos parlamentares en Madrid, que vaya a defender sobre todo os intereses inmediatos e estratégicos de Galiza e que defenda o carácter de Galicia como nación e o dereito a decidir, porque esperamos que na Pois ese era un pequeno fragmento da entrevista de onte con Xavier Vence que podedes ver en calquera momento a través da páxina web. Xa paso a presentarvos os convidados de hoxe. Está con nós Xosé Emilio Vicente. Moi boa noite. Moi boa noite, Xosé Emilio. Un placer na miña estrela na Irmandade da Televisión. A túa estrela, que te parece? Que che suxire plató, o proxecto? Ben, quería darvos os parabéns pola vosa valentía e tamén un pouco de sensatez por traer a convidados como eu para poder opinar desto, pero desde logo fan falta espazos así neste país. Bueno, creo que fomos sensatos convidándote a ti. Tamén está con nós Carlos Morais. Moi boa noite, Aurelio. Boas noites, Carlos. Moi boa noite. Ti xa estiveras nalgún dos nosos programas, pero estreaste nesta mesa hoxe. No bello plató, impresionante o novo plató. Sí. Parabéns. Moitas gracias. Bueno, Carlos, contanos, que nos traes hoxe aquí, Irmandade TV? Bon, como sabes, eu no mes de maio estive en Habana formando parte da delegación do Movimento Continental Bolivariano, no cual está integrado Primeira Liña, e unha das forzas que forma parte dese coordinación internacional é unha das expresións político-militares do pobo colombiano, que é a guerrilla comunista e bolivariana das FARC-EP. Entón, tiven a ocasión de poder fazer unha entrevista a Iván Márquez, que é o portavoz das FARC-EP e o xefe da delegación de paz das FARC, que está negociando co goberno colombiano unha saída política ao longo conflito político, social e armado que vive ese país desde prácticamente os anos 50 do século pasado. Pois se te parece, Carlos, imos coñecer un pouquiño mellor a natureza dese conflito, a personalidade de Iván Márquez e un pouco o que teñen sido as relacións entre as FARC e o Estado colombiano ao longo das diversas tentativas para alcanzar un acordo de paz. Contanos, Sara. Pois as Forzas Armadas Revolucionarias de Colombia, ou FARC, son un grupo guerrilleiro colombiano que leva activo como uns 50 anos. Aspiran á construción dun Estado socialista e teñen como ferramenta a loita armada. O conflito que as enfronta co Estado continúa aínda activo. As FARC son consideradas unha agrupación terrorista por diversos estados, entre eles Colombia, Chile, Perú, Estados Unidos, Canadá e Nova Zelanda. Tamén pola Unión Europea. Porén, gobernos de outros países latinoamericanos, como Brasil ou Argentina, non lle aplican esta calificación. O goberno de Ecuador outorgoulle o recoñecemento de grupo irregular, é dicir, que non son interlocutores válidos. O mandatario ecuatoriano tamén dixo que non os considera terroristas nin belixerantes, simplemente irregulares, e que o estatus de belixerancia só será recoñecido sempre cando deixen todos os actos que vayan en contra dos dereitos humanos, como secuestros ou os ataques con bombas. Mentres que isto é a situación en Ecuador, no goberno venezolano, daquela liderado por Hugo Chávez, solicitaran que se lles outorgara un estatus de grupo belixerante e non os considera terroristas. Porén, en agosto de 2010 manifestaba que as FARC non tiñan futuro e igualmente pedíalles liberar os secuestrados.
A situación agora mesmo entre as FARC e o Estado de Colombia é que retomaron as negociacións de paz en medio dun certo clima de desconfianza mutua e renovadas hostilidades no país. Neste ciclo de conversas, que ven sendo o 38º dende novembro de 2012, as partes deben iniciar a discusión sobre xustiza para os crimes cometidos ao longo do conflito armado de medio século e preparar simultaneamente o camiño para un eventual cese definitivo das hostilidades. As conversacións reanudáronse con duras críticas das FARC ao presidente colombiano Juan Manuel Santos, o que acusaron de ter pronunciado un discurso plagado de distorsións e de mentiras piadosas sobre o proceso de paz no marco da súa xira europea. A Delegación de Paz das FARC anticipou este luns que neste ciclo agardan selar un protocolo ca súa contraparte para a entrega dos menores de 15 anos que permanecen refuxiados nos seus campamentos. O goberno afirma que non hai tales menores refuxiados, senón que foron reclutados á forza pola guerrilla. Ambas partes consensuaron ata agora 3 dos 6 puntos da Axenda de Paz, ademais dun programa de desminado, e agora iniciarán a discusión sobre xustiza, un dos capítulos do punto sobre reparación ás vítimas que están debatendo dende hai un ano. Sobre xustiza, as partes teñen profundas diverxencias, pois as FARC afirman que o goberno de Santos pretende encarcerar aos líderes guerrilleiros. Ademais, unha subcomisión conxunta formada por xenerais e guerrilleiros continuará neste ciclo as deliberacións sobre un alto lume definitivo, o que parece aínda lonxe tras o recrudecemento das hostilidades en Colombia nas últimas semanas. A delegación do goberno, encabezada por Humberto de la Calle, non formulou declaracións á prensa ao ingresar este mércoles no Palacio de Convencións da Habana, que é onde se está levando a cabo ditas negociacións. O conflito colombiano deixou, segundo cifras oficiais, 220.000 mortos e uns 6 millóns de desplazados. Para explicarnos todo isto, Carlos Morais fixolle unha entrevista a Luciano Marín Arango, alias Iván Márquez, que é un guerrilleiro colombiano, comandante do Bloque Caribe e membro do secretariado das FARC. Actualmente, Iván Márquez participa como membro do equipo negociador das FARC nos diálogos de paz entre eles e o goberno de Santos, como vos dicía, con sede central na Habana, en Cuba. Moitísimas gracias. Sara, xa coñecemos un pouquiño mellor, sempre cos teus datos aí precisos. Carlos, contanos, como xestionaches esta entrevista? Como consegues entrevistar a Iván Márquez? Bon, eu como membro, como formo parte da presidencia colectiva do MCB, pois coñezo a Iván desde fai varios anos. Eu xa no ano 2013, en febreiro, que estivera na Habana, formando parte da Comisión de Paz do MCB, xa tuvera a oportunidade de facerlle unha pequena entrevista que está na rede. Entón, nesta nova ocasión en que voltei a Habana, pois para poder participar nunha serie de reunións do MCB, pois tiven a posibilidade novamente de fazer unha entrevista máis larga, basicamente para tratar as cuestións máis conxunturais de como está o proceso de paz, de negociación entre a guerrilla e o Estado colombiano, que, como ben sabes, leva máis de 2 anos e medio, é o proceso de negociación máis largo dos 4 anteriores que teñen tido lugar entre o Estado colombiano e a insurxencia bolivariana. Primeira tentativa, non? Non, xa desde 1900, desde os anos 80, as FARC que teñen como obxectivo construir unha nova Colombia utilizando dúas vías, ou mediante a toma do poder pola vía armada ou mediante unha enorme alianza política que provoque un cambio de réxime. Imos ir vendo anaquiños da entrevista pouco a pouco. Xosé Emilio, antes de ver o primeiro corte desta entrevista que lle fixo Carlos Morais, que se poderá ver íntegramente en Nos TV e tamén na páxina web, como calificarías ti a guerrilla das FARC? Ante que tipo de guerrilla nos atopamos? Hai unha frase de Alfonso Sastre que eu usei moitas veces en relación á calificación do terrorismo, a utilización que fan os gobernos. El decía, chamamos terrorismo a guerra dos ricos contra os pobres, verdade? E, sin embargo, chamamos terror a guerra dos pobres contra os ricos, non? Entón, lembremos que o mundo que cambiou moitísimo a partir do 11 de setembro, aí empeza esta cruzada, primeiro patrocinada por Bush, de guerra contra o terrorismo, de restricción das liberdades internamente nos estados imperialistas e de justificación en nome do terrorismo, da expansión da suposta democracia, de todos os desastres que todos coñecemos máis ou menos ben presentes en Afganistán, en Libia, en Irak, en todos estes países. En realidade, o conflito colombiano, como sinalaba Carlos, ten unha trayectoria amplísima e incardínase nun mundo que cambiou, tamén está cambiando o tempo do mundo en América Latina, e creo que as propostas de resolución tamén se incardinan nesto.
desde logo, un proceso complexo que ten moitísimas dificultades, supoño que despois afondaremos, pero é evidente que a paz se fai co enemigo. O anterior gobernante de Colombia, Uribe, tiña o seu lema "Mandura, corazón grande", non recoñecía as FARC como negociadores, seguía amparándose na excusa do terrorismo, indagou un dos opositores, e, sin embargo, Santos, que as FARC non se enganan de quen é Santos, un representante dunhas burguesías máis cruéis, máis cínicas, completamente entregado aos intereses imperialistas e capitalistas dirixidos do exterior. Tense dito a veces que Colombia faría o papel dun Israel en América Latina. As FARC saben con quen negocian e Santos sabe quen son as FARC, pero que a paz en todos os países, en todos os procesos, en Irlanda, en Sudáfrica, faise co inimigo. Iso é evidente, con quen se vai facer senón. Bueno, pois imos a ver a primeiro anaco da entrevista de Carlos Morais a Iván Márquez. Neste anaco, Iván Márquez destaca o esforzo continuado pola paz feito pola guerrilla das FARC. Sí, nosotros cuando surgimos siempre pensando en la paz. Hemos hecho esfuerzos continuados por llegar a una solución política de este conflicto desde nuestro surgimiento en mayo de 1964. Hemos desarrollado procesos de paz desde 1984. Yo creo que acumulamos 30 años de búsqueda de la paz si tenemos en cuenta que además realizamos los diálogos de Caracas, luego diálogos en Tlaxcala, en San Vicente del Caguán, y ahora el esfuerzo que estamos realizando en La Habana, que como usted dice, llevamos cerca de 2 años de intercambios con el gobierno sobre las distintas temáticas que hemos convenido discutir en la agenda de La Habana, que fue aprobada el 26 de agosto de 2012. Bueno, pois aí estaban as declaracións de Iván Márquez. Esforzo continuado pola paz, 1984, primeiro proceso de paz, estamos en 2015, casi 30 anos despois, Carlos. Sí, acontece que estamos falando dun estado ou dun país que Colombia, que é o país máis desigual de toda América Latina. Comenta na entrevista, creo, que di que é o terceiro país con maior desigualdades do mundo. Efectivamente. A Colombia ten a volta de 46 millóns de habitantes, dos quais 30 millóns son pobres, e desos 30 millóns a volta de 15 millóns viven nunha pobreza extrema. Estamos falando dun país que ten unha oligarquía, como decía antes Xosé Emilio, brutal, unha oligarquía que leva desde fai máis de 50 anos intentando masacrar e imposibilita que os sectores populares podan participar de forma democrática na construción da nova sociedade. Iso foi o que forzou que no ano 64 pois unha parte dos camponeses que estaban sendo perseguidos, aos quais se estaba roubando as súas terras, expulsando dos seus territorios ancestrais, teña que pasar a resistencia armada. Esa resistencia armada, iniciada por Manuel Marulanda, rapidamente pois adoptou forma de Partido Comunista en Armas, que adoptou o nome de Forzas Armadas Revolucionarias de Colombia. Iso é a situación actual da Colombia, un país que é unha neocolonia de Estados Unidos, no que están instaladas ali unha boa parte das bases militares centrais para poder controlar unha boa parte do petróleo de toda a área, basicamente o petróleo da Venezuela. Hai unhas declaracións moi claras de Dick Cheney, que naquele momento era o vicepresidente de Estados Unidos, de Bush JR, non? Que ven a dicer exactamente que para controlar a Venezuela é necesario dominar militarmente a Colombia. Esa é a razón pola cual o conflito colombiano... Iso tamén, non? Porque cando falamos de Colombia, ao final tamén acabamos falando de Venezuela e de outros países da rexión. José. Claro, quería engadir para explicar aos espectadores del mando de televisión sobre por que tan diferente Colombia, por ser en circunstancias diferentes. Existen circunstancias históricas nas que despois, supoño, teremos tempo de afundar. Hai outra frase dun comandante, de Milton Hernández, neste caso comandante da outra guerrilla, o ELN, que por certo non está nas negociacións de paz, que ele decía, en Colombia, con moita retranca, decía, é moito máis seguro fundar unha guerrilla para que fundar un sindicato, pero polo menos tes posibilidade de sobrevivir. Entón, en este contexto, no que perduran, efectivamente, un combate, pensemos, unha guerrilla que dura 5 décadas de actuación, teñen que haber razóns moi fortes e unha movilización popular impresionante para que subsista. Entón, evidentemente, os esquemas habituais dos medios de comunicación
creo que non valen para entender nada do conflicto, absolutamente. Falabas antes do papel de Santos. Quen é Santos? Afondando un poquinho na súa figura, porque estamos usando esta vontade de negociar, comparado, por exemplo, con Uribe, representa unha facción moi distinta da oligarquía colombiana, ou non se pode falar de faccións? Non, creo que non queren as FARC, desde logo. Santos é representante dos intereses das grandes empresas mineiras, dos intereses agroindustriais, dos intereses militares dos Estados Unidos. Eso por completo. Santos, cando negocia coas FARC, fano coa intención de derrumbalas e co discurso de que elas van a chegar á desmovilización, van chegar á rendición. Evidentemente, as FARC coñecen esta postura e, ainda así, ofrécense a negociación tamén para avanzar nos seus obxectivos, pero, como dixen ao principio, non hai que enganarse no papel do adversario e por eso creo que é un proceso realmente complexo e difícil de solucionar. Pois imos ver un chisco máis da entrevista. Carlos Morais pregunta a Iván Márquez en que consisten estos acordos. Iván Márquez fala de que nestes momentos xa teñen 3 acordos parciais acordados co goberno colombiano. Imos verlos. Hasta el momento hemos conseguido 3 acuerdos parciales. El primero en torno a tierras. Parciales porque hay disensos todavía. Estos disensos los hemos guardado en un refrigerador para retomarlos más adelante. El segundo acuerdo parcial se refiere a la ampliación de la democracia. Lo hemos denominado participación política. También con algunas salvedades que quedan pendientes de abordar más adelante en una nueva discusión. Y el tercer asunto tiene que ver con la solución al problema de las drogas de uso ilícito. Bon, pois un acordo sobre terras, un acordo sobre os dereitos democráticos do povo colombiano e un acordo tamén sobre o fin da comercialización de drogas en Colombia. Efectivamente. Creo que parte do conflito colombiano está vinculado ao que é a propiedade da terra. A oligarquía leva 50 anos intentando apropiarse completamente do país. En Colombia, nestes momentos, hai máis de 4 millóns de camponeses deslocados, é un dos países con máis número de persoas deslocadas dos seus territorios. Se calcula que é a volta de máis de 8 millóns de hectáreas que a oligarquía ten roubado aos seus propietarios, os pequenos camponeses, e entregado, basicamente, a unha boa parte das familias terratenentes que, a súa vez, entregan unha boa parte deses territorios ás grandes multinacionais agroindustriais ou ben para o asalto mineiro aos ricos territorios dese país. Isto é o conflito colombiano, en parte reside basicamente disto. É falso cando se di que Colombia ten cambiado radicalmente porque é basicamente un país urbano, non. Cando as FARC nacen en 1964, o 52% da población colombiana xa vivía nas cidades. O que acontece que, acabamos de viver o ano pasado grandes movilizacións de masas, unha desas movilizacións eran promovidas, na entrevista. Efectivamente, promovidas polos camponeses e o enorme apoio das masas urbanas empobrecidas, do estudantado, da xuventude, das mulleres, da clase obreira, ás reivindicacións históricas do movimento camponés que ser propietario das terras, poder traballar esas terras, poder viver desas terras. Iso que non quere o goberno colombiano e para iso conta co apoio das potencias imperialistas e das subpotencias como España. E cal é a túa impresión? Ti que estabas allí con el, están satisfeitos con estes acordos, queren chegar a máis? Digocho porque cando se entra nunha negociación de paz, evidentemente, un dos obxectivos é a ausencia de violencia, pero outro tamén hai obxectivos políticos sobre a mesa, cando estamos falando de política. Hai algún punto intermedio onde as FARC e o goberno colombiano se podan sentir cómodos? Algún marco político de actuación política? As FARC nasceron no 64 apelando ao diálogo e buscando unha solución política pacífica ao conflito colombiano. Hai unha cerrazón por parte da oligarquía co apoio dos Estados Unidos a unha solución dentro dese marco. O que acontece que, tal como se apontaba antes, que a fortaleza e o vigor da resistencia popular, da luita armada e do movimento de masas imposibilitou que a oligarquía nestes 50 anos pudese derrotar as guerrillas. E falamos de derrotar as guerrillas cando ten o apoio directo de Estados Unidos, que ten gastado enormes sumas de diñeiro.
Se calcula que a volta de 700 millóns de dólares gasta anualmente Estados Unidos para intentar apoiar o goberno colombiano, que ten o exército máis potente da América Latina despois do propio exército norteamericano, a volta de medio millón de efectivos. Entón, as FARC o que buscan é unha solución negociada, mas a solución negociada non é repetir os acordos de paz, entre aspas, que se produciron a finais dos anos 80, inicios dos 90 do século pasado na Guatemala e no Salvador, no cual, após a queda da Unión Soviética e o abandono por parte de Cuba do que era no apoio á vía armada en América Latina, foi unha rendición por parte das guerrillas que non conseguiron nada máis que lograr que os seus líderes e que as súas movimentos políticos pudesen actuar dentro do marco legal desas democracias completamente corrompidas. As FARC, polo que ten transmitido tanto na entrevista a Iván como polos seus documentos e manifestacións permanentes, non están dispostas a entregar as armas a cambio dunha amnistía xeral para as millares de combatentes e de milicianos, senón que busca unha nova Colombia, unha Colombia democrática, unha Colombia con justicia social. Un proceso constituinte, polo tanto, efectivamente, un proceso constituinte, no cual as FARC non entregarían, en base ao que Iván transmite na entrevista, e as FARC tamén din, non entregaría as armas até que haxa un novo exército, e unha parte da guerrilla entraría a formar parte do novo exército colombiano. Xosé Emilio. Claro, na liña que comentades, seguro que é moi interesante facer un exercicio de política comparada, pensar no que pasou no resto de países. Todos sabemos que houve dictaduras con diferentes grados de represión, de tortura. Sabemos que despois se volveron aos réximes democráticos pluripartidistas, pero é unha constante histórica. Cada vez que un goberno introduciu uns gramos de anticapitalismo, o sea, nun mínimo de soberanía nacional, houve un golpe de Estado patrocinado directamente polos Estados Unidos, unha intervención, o patio atrás, casos emblemáticos de Allende, Brasil, Guatemala, en todos os países, e non só hai 30 anos, sino moi recente. Temos os casos de Haití, o mesmo o de Venezuela, coa excepción de que nese caso o golpe fracasou, un golpe no que pretendían poñer o presidente da patronal a presidir o país. Por que este réxime, esta dictadura non se sostiveron? De onde ven o entusiasmo dos conservadores pola democracia? É unha constante, o entusiasmo pola democracia pluripartidista produce e aumenta a medida que desaparece o comunismo. Entón, aplícase unha pedagogía moi peculiar. Facemos un golpe de Estado, reprimimos directamente a disidencia, desaparece o comunismo, se non desaparecen directamente os comunistas, e despois, cando se aplicamos a nosa elección, podemos volver a restablecer a democracia. E, no fondo, non é tan diferente do que experimentamos no Estado español. Lembremos o golpe que se produce contra a Segunda República, en posición dunha dictadura de orixe fascista de 40 anos, e despois, cando está todo concertado entre grandes potencias, facemos un sistema que prevé a alternancia de dos partidos no poder. Efectivamente, en Colombia non se pode producir este entusiasmo porque non hai unha demolición do comunismo, porque as FARC e outro tipo de guerrillas continúan actuando. E, sin embargo, nos últimos anos sí que vemos procesos moi diferentes entre sí, con tremendas diferenzas que hai que falar moito, pero con orixes democráticos, populares, antiimperialistas, sí que se producen na rexión, sí que fan procesos constituintes. Hai unha definición de García Linera, que é o vicepresidente do Estado Plurinacional de Bolivia, que fala que un proceso constituinte é aquel no que se derrota ao adversario incorporando como forza subordinada, por seguir participando como oposición nunha nova constitución, nunha nova institucionalidade. Entón, é posible que as FARC aspiren a chegar a un escenario como este, pero evidentemente partindo dunha estación de partida e dun modo de actuar completamente diferente en o momento no que estamos agora. ¿Te parece, Carlos? Bueno, creo que está bastante ben o análise que fai, eu coincido fundamentalmente co que acaba de dicir Xosé Emilio. As FARC o que buscan nestes momentos é unha nova Colombia, unha saída pacífica a un conflito moi largo no cual se demostra que hai un equilibrio estratégico. O sea, a guerrilla non é capaz de derrotar mediante unha guerra asimétrica o Estado colombiano, mas o Estado colombiano co apoio de Estados Unidos, de Israel, de Alemanha e de outras potencias subimperialistas é incapaz de derrotar a guerrilla e o movimento popular. Entón, por tanto, hai que buscar unha saída negociada, e esa negociada pasa por uns cambios profundos de carácter estrutural do novo país que hai que construir. E iso que se está negociando hoxe, desde fai casi 2 anos e medio, na Habana. Pois imos continuar avanzando, porque unha das cousas que personalmente me chamaban a atención é que mentras se negocia na Habana, xa máis de 2 anos que comentaba Carlos Morais, siguen os enfrentamentos. Sí, es lamentable que nos sigamos pasando en medio de unas condiciones de paz. Desde que llegamos a La Habana, nuestra primera propuesta al gobierno fue pactar ya
un cese bilateral de fuegos que, en primer lugar, evite más victimizaciones, en segundo lugar, rodee la mesa de conversaciones de un ambiente favorable para... Bueno, pois aí Iván Márquez reclamando un ambiente favorável que é incompatible estar nun proceso de paz e que ao mesmo tempo, pois neste caso, os guerreiros das FARC sexan asasinados polo exército colombiano, Carlos. Sí, desde o momento as FARC iniciaron o proceso de negociación que sabedes que foi posto en escena en Oslo, na Noruega, defenderon que era necesario un acordo bilateral de paz e que para poder crear un ambiente favorable a que a negociación se acelerase e se atingiran os objetivos, había que evitar que se siguese matando os colombianos nos campos de batalla. Evidentemente que as FARC nestes 2 anos e medio presentaron en varias ocasións durante varios meses cesamento bilateral do fogo, o acontece que o Estado non lle interesa ao Estado nin as principais forzas que apoian a Estados Unidos, porque hai un suculento negocio que é a guerra, e en Colombia, igual que Estados Unidos, hai un complexo militar industrial que está interesado en seguir alimentando ese conflicto para facer millonarios aos generais e a toda a industria vinculada á guerra. Non esquezamos que é absurdo, mas Colombia fai uns meses solicitou a entrada na NATO, e unha parte do complexo militar industrial xa está pensando na etapa post-FARC, na cual pensa que unha boa parte dese exército, por lo menos aquelas partes máis eficaces e máis modernas, aquelas unidades tecnolóxicamente máis avanzadas, poidan formar parte dos grupos de choque mercenario para as guerras imperialistas en aquela parte do planeta. O que están hoxe discutindo unha parte do complexo militar industrial colombiano. As FARC buscan a paz, o Estado non quere a paz. O que acontece é que é inevitável que antes ou despois se chegue a un acordo de paz, e ese acordo de paz está claro que se vai a conseguir sempre que se cumpran unha serie de requisitos. Os requisitos é que se haxa unha refundación de Colombia e se inicie un proceso de constitución dunha Asamblea Nacional Constituinte, iso que buscan as FARC neste momento. José Emilio, como se compatibiliza a paz e a guerra? Imposible, non? Hai unha constante na historia que as guerras teñen normas e os estados fan todo posible no momento determinado por saltarse esas normas, non? É dicir, exemplos históricos de todo tipo, da Primeira Guerra Mundial que non utilizan os gases químicos, as convencións que existen sobre os prisioneiros que non se respetan, o que vemos hoxe as formas de guerra intermediada que hai en Oriente Medio, e neste caso tamén unha negociación debería ter unhas normas básicas e mínimas, entre elas, desde logo, parar os enfrontamentos e os asesinatos de guerrilleiros. Sobre o tema tamén dos estados que rodean a Colombia, antes citabas a Venezuela, Carlos, por que continuamente cando se fala de Colombia aparece Venezuela? Parte porque ambos países son estados artificiais, non? No cual o imperialismo norteamericano xogou un papel destacado no proceso de descolonización cando Bolívar encabezou a loita contra o colonialismo español, e o que buscaba Bolívar era unha gran América, un gran que todo o continente estuvese unido dentro dun mismo Estado coas súas particularidades. O que acontece que foi unha parte desa oligarquía crioula, pois seguindo os intereses de Estados Unidos, que naquele momento era unha potencia emerxente, e seguindo un pouco que era a doutrina Monroe, pois aplica a división, as guerras fratricidas, e iso imposibilita que se cree a gran Colombia que igual soñaba Bolívar e o movimento bolivariano. Hoxe, Colombia ten unha boa parte das súas fronteiras con Venezuela, e Venezuela, polo que todo o mundo sabe, é un dos principais produtores e exportadores de petróleo, e, por tanto, ese petróleo, desde que chegou o comandante Hugo Chávez Frías ao poder e unha parte fundamental do pobo da Venezuela logrou conquistar o poder político do cual estuvo excluído no século anterior, pois ese petróleo xa non flúe de maneira gratuita para Washington, e, por tanto, Washington non renuncia a poder reconquistar Venezuela, e para iso necesita pois un grupo de choque ou un país que sexa sumiso aos seus intereses, neste caso a Colombia, para poder xogar ese golpe de Estado, no cual leva máis de 15 anos intentando que
que atinxa os seus obxectivos, pois a Colombia é un país determinante. De facto, hoxe na Venezuela se considera que mesmo hai zonas de Caracas na cual unha parte dese territorio está xa baixo control do paramilitarismo colombiano, e ese paramilitarismo colombiano ten unha influencia moi importante en algúns estados. Barrios de Caracas. Algún dos barrios de Caracas ten influencia importante do paramilitarismo colombiano. O sea, de que barrios estamos falando para que les... Por exemplo, o bairro de Petare, por exemplo, ten unha presencia importante de paracos colombianos, e algúns pero patrullan as rúas literalmente ou controlan o territorio, están armados. Unha ausencia do Estado total. E están armados, de facto, ten saído na prensa fai uns anos unha das tentativas máis serias de asasinar a Hugo Chávez estaba formada por a volta de 150 paramilitares colombianos, non? Que foron metidos por servicios de inteligencia venezolana, non? E logo algúns dos estados fronteirizos con a Colombia, concretamente Táchira, o Zulia, etc., pois o paramilitarismo colombiano da extrema dereita, non? O que son os grupos, non? De corte fascista, pois teñen unha influencia moi importante nesas áreas. Nesta viaxe estiveche tamén en Venezuela, non? Estive na Venezuela tamén. Bueno, despois tamén haberá tempo para falar especificamente de Venezuela, imos falar cun venezolano opositor ao goberno de Maduro, entón, bueno, aí tamén, a ver se entramos nalgo en contraste. Xosé Emilio. Interesante tamén o caso de Cuba, ¿no? Porque hai dos estados garantes do proceso, un é Noruega e outro é Cuba, e en Habana onde se desenvolven as negociacións de paz. Entón, nos, se aplicamos a lógica que parece imperar no noso mundo, Cuba non é o país con máis recursos petrolíferos de América Latina, desde logo, non é a maior potencia demográfica, non é a maior potencia económica, e, sin embargo, é un estado referente e polo seu exemplo moral, pola persistencia da revolución, logrose convertir realmente na capital da paz neste proceso e un referente importantísimo en todos os procesos de integración regional que, con máis ou menos sorte, con outra orientación, avanzan no continente e tamén neste proceso. Entón, como sempre, porque todos os datos son relevantes cando sabemos mirar o que hai detrás, e non é anecdótico que a negociación se desenvolva na Habana e o papel protagonista que Cuba ten neste proceso, porque tamén unha mensaxe para o conxunto da América Latina. E ligas tamén este papel de Cuba cos cambios que está vendo en Cuba ou é independiente unha cuestión da outra? Ten que ver, desde logo. Creo que en todos os países latinoamericanos hai unha asociación dialéctica entre a súa evolución dos seus procesos, da súa loita de clases e a evolución internacional e antiimperialista. Entón, desde logo que é relevante a evolución da situación de Cuba. Cuba pretende, desde logo, sair do seu aillamento, tamén propiciado pola Revolución Bolivariana e polo resto do procesos, e pretende xogar un papel diferente en América Latina. É dicir, pasamos dun momento no que o destino que tiñan escritos, o destino manifesto, nunca mellor dito, os Estados Unidos para Cuba era o primeiro aillamento completo, e despois a conquista, a desaparición, e en será o que aconteceu con todos os réximes que molestan un pouco o imperialismo. E este proceso, certo que cambiou en un prazo de aproximadamente unha década, e agora a nivel regional é completamente diferente. Entón, isto, desde logo, para Cuba é unha mensaxe importante para o resto da América Latina. E incluso en Cuba hai un centro, non? Esta entrevista fixéstela nun centro onde se están desenvolvendo estas negociacións. Sí, que te parece ese papel do goberno cubano? Pero creo que o goberno cubano, vamos a ver, creo que a presencia das FARC en Cuba, alén do que acaba de dicir Xosé Emilio, tamén está condicionada porque Cuba é o único país da América Latina que pode asegurar a seguranza absoluta da delegación das FARC-EP. Ningún outro país da América Latina eso sería factível nen viável, non? Alén de que Cuba, fixo unha revolución no ano 59, é un referente desde fai máis de 60 anos para a inmensa maioría das forzas políticas revolucionarias e os movimentos progresistas na América Latina. As FARC, embora que nunca foron unha organización sometida, non, digamos, entre aspas, aos dictados, non, da Habana, non, senón que sempre foi unha organización que cunha plena autonomía, non, que aplicou de forma dialéctica, non, a luta de clases ao seu específico de formación social concreta que a Colombia, pois sempre tiveron a Fidel en concreto, non, a Raúl e a propia Revolución Cubana e o povo cubano como un referente, e, por tanto, ali están cómodos, seguros, e saben que o goberno cubano ten un interés evidente por chegar, por favorecer, non, que na Colombia se chegue cuanto antes a unha solución pacífica a un largo conflicto. Tentaremos nos próximos días a ver se facemos unha entrevista co consul cubano aquí en Santiago de Compostela, a ver se podo contar con vos dous. Imos seguir vendo máis anacos desta entrevista que poderedes ver íntegramente tanto en NosTV como en irmandade.tv. Neste caso, Iván Márquez,
paz con cambios políticos. Queremos llegar a la paz, pero sobre la base de cambios estructurales que al menos traigan para los colombianos justicia social, democracia verdadera y soberanía. Paz con cambios políticos, Xosé Emilio. Desde logo, non? Antes falamos destes procesos que teñen moitas diferencias, pero en todos hai unhas características en común, non? Pois eran os recursos ao servizo do povo, deron avanzos na erradicación da pobreza, representaron unha inclusión popular de sectores antes excluídos, non? Destacadamente os indígenas, en algún caso como de Bolivia, e en Colombia teria que avanzar polo mesmo sentido, non? O que decía ao principio, entendemos que paz non é só ausencia de conflicto, sino a ausencia das condicións que o provocan, condicións, de logo, moi duras e moi persistentes para que un conflicto dure durante 5 décadas. Entón, eu creo que existen certos consensos na esquerda latinoamericana que se teñen que aplicar a Colombia, no rexeitamento dos modelos autoritarios, no rexeitamento dos organismos financieros internacionais e do papel habitualmente hexemónico dos Estados Unidos. Carlos. A Colombia non cumpre ningún dos requisitos básicos dun Estado de Direito. A Colombia basicamente é un Estado terrorista, por moito que aquí os medios de comunicación españois se encarreguen de maquillar ou de ocultar a verdadeira realidade do Estado colombiano. Na Colombia nestes momentos hai máis... Suelen lo presentar como un Estado democrático, homologable ao Occidente, con eleccións... Avanzado, con un Senado, con un Parlamento, con unha división de poderes, etc. Todo iso é completamente falso. A imensa maioría da población colombiana non participa nos procesos electorais, é moito menos... Como acontecía até que chegou Hugo Chávez en Venezuela, por exemplo. Efectivamente, estamos falando dun país que ten máis de 10.000 presos e presas políticas, na cual a maioría deses presos políticos non son guerrilleiros, senón dirixentes, son actividades sociais. Por certo, Felipe González se debía dedicar a súa defesa e non a preocuparse polos terroristas e a xente da extrema dereita venezolana que quere apoiar nas últimas semanas. Estamos falando dun país no cual se calcula a volta dun cuarto de millón o número de persoas, máis de 250.000 que foron asesinadas polos escuadróns da morte, polos grupos paramilitares, polo exército e pola policía, no cual hai unhas desigualdades sociais tremendas, enormes, hai unha fractura social moi grande, e o que busca hoxe o movimento popular e tamén a guerrilla como parte dese movimento popular, porque nace das súas entrañas, é unha democratización plena da Colombia para poder sentar as bases para construir unha nova sociedade baseada na xustiza e na igualdade social. Iso é a defensa hoxe as principais bandeiras da guerrilla, que son as mesmas bandeiras coas quais naceu en Marquetalia aquel 27 de setembro de 1964. E unha condición máis moi importante que é a cuestión da soberanía, precisamente a recuperación da soberanía para que o povo colombiano poda decidir o seu futuro e non sexa un país títere que responda a outros intereses que non ten nada que ver coas masas populares. E a soberanía hoxe vai directamente ligada á cuestión da integración continental, tome esta forma que tomar. Soberanía tamén, neste caso, non para pedir unha independencia, o Estado xa é independente, sino para que sí que o seu povo sea dono. Sí, a segunda independencia, que fala en América Latina, porque eles acadaron a primeira, nós temos a pendiente, algún día chegará, sen dúbida, e eles teñen que ter a segunda independencia para liberarse dese poder, que automáticamente, en canto eles acadan a separación do Imperio Español, sabemos que chega o Imperio Británico polas vías comerciais e despois coa doutrina Monroe xa o Imperio Norteamericano no seu papel de potencia global. Bueno, pois imos ver outro anaquiño máis de entrevista de Carlos Morais con Iván Márquez na Habana. A nosotros siempre nos acompaña la esperanza, que para que se den los cambios, para que se llegue a un acuerdo realmente favorable a las mayorías empobrecidas de Colombia, es urgente, es necesaria la movilización social en torno a reclamar sus derechos. Bueno, Carlos, reclamar os seus dereitos. Sí, bueno, parte do que dixemos agora, é dicir, que o proceso de negociación entre a guerrilla e o Estado non se pode circunscrever únicamente entre esos dous axentes. É fundamental e determinante que o conxunto do movimento popular, todo o que son desde as organizacións operarias, camponesas, de mulleres, de estudantes, de afrodescendentes, indígenas, poidan participar ca súa base. Comentou a movilización social desde que comezou este... Sí, pola pregunta que lle facías, non viñas a dicir eso, non? Desde que comezou este proceso de paz, en Colombia hai un despertar da sociedade civil, dos movimentos sociais... Ten incrementado de forma exponencial a movilización social, en parte porque
A paz é un clamor popular. O que acontece é que estamos falando dun Estado, insisto, terrorista, que cada vez que a guerrilla tenta facer política sin utilizar os fusís é masacrada. En 1974 ábrese un pequeno espazo político na Colombia, as FARC promoven un movimento político legal, a Unión Patriótica, e entre metade dos anos 80 e inicios dos 90 se calcula en máis de 5.000 o número de militantes asasinados polo paramilitarismo, no cual falamos de 2 candidatos á presidencia da República, varias dúcias de alcaldes, senadores, deputados, etc. O propio Iván Márquez foi parlamentario da Unión Patriótica no Congreso colombiano na década dos 80. Isto é importante, se cadra explicarlo, non? Que foi a Unión Patriótica? A Unión Patriótica fúndase a mediados dos anos 80, ano 84 na Colombia, como un movimento político de esquerdas que defendía os mesmos objetivos que defende a guerrilla, ou seja, unha nova Colombia baseada na xustiza, na democracia e na soberanía nacional, e que logra nunhas eleccións un tanto de carácter municipal como nunhas eleccións legislativas un resultado espectacular, rompendo ese bipartidarismo que está no cual existe en Colombia desde prácticamente o inicio do século XX. Entón, a oligarquía non ia permitir un cambio político pola vía pacífica, entón aposta pola eliminación física do adversario, pola súa liquidación, no que sería un xenocidio, que non foi a máis porque unha boa parte dos militantes e dos cargos públicos pasaron a clandestinidade, foronse por exilio ou escondéronse, porque senón serían eliminados, laminados completamente. Estamos falando de unha democracia brutal. Iso que autorizou, digamos, a participar nesas eleccións? Sí, bom, en parte porque eran... Por un lado autorizando e polo outro... En parte porque as FARC, pues, naquele momento estaban nunha tregua, pois as FARC defendían... Porque hai que explicarlo, as FARC, contrariamente ao que os medios de comunicación transmiten, non busca unha derrota militar exclusivamente do Estado, sino que busca unha saída política, e para a saída política ten dúas vías, ou a toma do poder polas armas ou mediante unha gran alianza política con outros sectores. E iso que está agora intentando construir na Habana, negociar co Estado unha nova solución política que permita a abertura dunhos espazos que a súa vez xere unha gran alianza política e unha victoria electoral, porque é bastante viável que nunha nova Colombia, nunha situación de transición no cual haxe unhas eleccións democráticas e non amañadas por parte da oligarquía, pois o movimento popular derrote aos partidos tradicionais. Imos ir coa opinión de Xosé Emilio, porque en breve seguimos falar con Alejandro dos Santos, venezolano residente na Galiza e contrario ao goberno de Maduro. Xosé Emilio. Creo que é fundamental a movilización e, sobre todo, creer que é posible construir unha alternativa. Na famosa novela de García Márquez, de 100 años de soledad, falase dunha guerra que parece que non ten propósito, dunha chuvia eterna, e el ten unha frase na que fala de que viven como nunha roda xiratoria que permanentemente vai xirando e que iso se desgasta polo desgaste natural do eixo. Isto non pode pasar, esta guerra ten unhas causas, como decíamos antes, e pode solucionarse, desde logo, con un esforzo mobilizatorio que non se pode fingir só o que pasa nas negociacións de La Habana. Entón, como digo, existen moitas aristas e moitos problemas, iremos vendo como evoluciona a actualidade colombiana. Pois agora sí, vamos ver se podemos falar con Alejandro dos Santos, venezolano residente na Galiza, concretamente no Concello de Ames, onde resente Onciber. Moi boa noite, Alejandro. Boa noite a todos ustedes. Contanos, Alejandro, cal é a tua opinión sobre o que está acontecendo nestes momentos en Venezuela? Bueno, Venezuela en este momento está a pasar una crisis importante, toda vez que hay mucha limitación desde todo punto de vista. No es suficiente trabajar y ganar dinero, porque tienes el dinero, pero no tienes cómo comprar comida, no tienes cómo comprar medicamentos, no tienes cómo tener acceso a una asistencia médica privada, porque hasta la atención médica privada la han estropeado. Y simplemente tienes el dinero en el bolsillo, pero no tienes cómo invertirlo, cómo gastarlo. Tampoco tienes la posibilidad de moverte libremente con tu dinero y poder comprarte lo que tú quieras fuera del país, toda vez que hace más de 20 años que tenemos un régimen de restricciones cambiarias que no nos permite a los venezolanos comprar las divisas que queremos para lo que nosotros queremos. Vamos a ver, el gobierno quiere que tú ganes dinero, pero que no lo saques del país. El gobierno quiere que tú ganes dinero, que no lo saques del país y que compres lo que a él le da la gana. O sea, nada. Los niveles de inseguridad, pues lógicamente son consecuencia de que se ha ido destruyendo el aparato productivo del país. ¿Cómo se ha ido destruyendo? Pues simplemente con expropiaciones forzosas de empresas
empresas que hoy están arruinadas, que no han sido capaces de mantener ni siquiera los niveles de producción que mantenían cuando fueron expropiadas, y mucho menos aumentarlos, toda vez que para eso fueron expropiadas, supuestamente para incrementar los niveles de producción y poder exportar y obtener ingresos por ese lado. Otro problema que da de lo que ocurre en Venezuela, pues los niveles de inseguridad. Para nadie es un secreto que la reciente visita de don Felipe González, quien en el año 2006, hace apenas unos años, era muy apreciado por Hugo Rafael Chávez Frías, fue recibido con todos los honores, tratado con todas las ventajas que amerita el cargo que él desempeñaba, y hoy cuando va el señor Felipe González para allá, pues es tratado de terrorista, de golpista, de que era un asesor de la CIA, que estaba conspirando contra el gobierno, y simplemente diciendo que hasta llegaron a decir que el señor Felipe González simplemente era de derechas. Se nota que definitivamente la persona que está abriendo la boca lo hace simplemente para descalificar. Está con nos na mesa Carlos Morais, que ven de Cuba, de Habana, onde fixo unha entrevista a Iván Márquez, líder das FARC. Comentaba que nestes momentos no centro, en determinados barrios de Caracas, hai grupos paramilitares colombianos. É así, Alejandro? Bueno, yo no quisiera catalogar de que si son colombianos o son venezolanos o son mexicanos. Los niveles de inseguridad son muy altos, el paramilitarismo lógicamente que existe y campa a sus anchas, a diario secuestran personas y cobran rescates millonarios en dólares, y si no, pues simplemente pues no apareces, como recientemente ocurrió con un empresario gallego que era dueño de varios restaurantes en la ciudad capital, que fue secuestrado y ultimado, y su cuerpo apareció 2 años después, en el mes de agosto del año pasado. Eso es lo que ocurre, esa es la verdadera realidad. Y quien secuestra a esa gente no es una persona pobre o una banda de delincuentes comunes, como pretenden hacer ver. Es gente que está organizada, porque definitivamente los cuerpos de inteligencia no son capaces de dar con los secuestradores, porque también están contaminados. Entonces, definitivamente la sociedad venezolana se encuentra donde la policía, que se supone debería protegerles, también les reprime. Les reprime, les secuestra, les extorsiona y una cantidad de cosas. Alejandro, quero facerche unha pregunta desde aquí, desde a mesa. Alejandro, ese nivel de inseguridade dos que vostede fala, de delincuencia, existían nos anos 90 ou son un fenómeno recente? Que nos pode contar vostede? No te escucho casi la pregunta, disculpa. ¿Existían anteriormente estes niveis de inseguridade, estes problemas que existen en Venezuela? Sí, la inseguridad ha existido y existe en todas partes del mundo, pero no con los niveles que estamos ahora. Un nivel donde se matan al año 25.000 personas solamente en la capital, yo creo que ni en la guerra de Siria mueren tantas personas. Mira, Alejandro, ¿cuál é a razón, desde o teu punto de vista, pola cual na Venezuela, desde que gaña as eleccións Hugo Rafael Chávez Frías, o movimento bolivariano, o chavismo, gañou todas e cada unha das eleccións con maiorías moi claras e esmagadoras? Bueno, lo que pasa es que la pregunta está partiendo de una premisa que no es verdad. Eso de decir que Hugo Chávez ganó todas las elecciones no es tan cierto. Lo que pasa es que tenemos un poder electoral que esconde los votos, que los manipula a su antojo, y esto es hasta la historia reciente demuestra que quienes adversan el sistema político promovido por Hugo Chávez obtuvieron más votos y tenían mucho menos diputados en la Asamblea, en el Parlamento. Entonces, la explicación que él dio en cadena nacional a una periodista que le ocurrió preguntar es que eso estaba en la Constitución. Es decir, tú puedes tener más votos, pero puedes tener menos parlamentarios. Eso ya demuestra que todos los procesos electorales están viciados, y no tiene sentido que los procesos electorales se demuestren donde las autoridades de los órganos electorales encargados de contar los votos pues están inscritos como afiliados de una de las organizaciones políticas, en este caso del PSUV, y ellos son los que cuentan los votos, ellos son los que hacen y los que deshacen. ¿Qué ocurre? En el extranjero siempre las elecciones han favorecido al sector opositor, porque en el extranjero los órganos que contabilizan los votos no pertenecen al CNE. Son órganos, son empleados diplomáticos, y hay una
Escoite, Alejandro, escoite, o proceso electoral venezolano foi supervisado por organismos internacionais, ali foron observadores como un expresidente dos Estados Unidos, Jimmy Carter, que non é sospeitoso de simpatizar coa revolución. Todos dixeron que o CNE era un dos mellores organismos electorais do mundo, todos dixeron que o proceso era limpo e democrático. Chávez gañou todas as eleccións. Que no vale para nada, los mismos que ahora dicen que el gobierno venezolano no vale para nada, que tiene presos políticos, que les ordena que escarcelen a los políticos y a quien ellos no le hacen caso. No, está confundindo vostede medios de comunicación con observadores internacionais das eleccións, Vale, sí, y también los mismos observadores y los mismos órganos internacionales son los que le están diciendo hoy al gobierno que revise porque tiene presos políticos y les está ordenando que lo liberen y no le está haciendo caso. Xa última, Alejandro, para rematar, na súa opinión, onde vai rematar esta tensión que está vendo en Venezuela? Yo lastimosamente quisiera pensar lo contrario, pero esta tensión pasa por una salida forzosa, lógicamente, del régimen. Me considero una persona democrática, he participado en todos los procesos electorales desde que tenía 18 y tengo 48, tengo 30 años votando. Pero no creo que mientras haya un poder electoral que está corrompido y viciado como el que está en Venezuela podamos tener elecciones limpias. Ya la gente se está cansando porque los niveles de desabastecimiento de comida no solamente afectan a la oposición, sino que afectan también al chavismo y lógicamente que ellos no quieren aceptar eso, siguen insistiendo en que hay un proceso de sabotaje, como que antes no hubiera procesos de sabotaje, ¿no? Bueno, pues aí quedou moi clara a túa opinión, Alejandro. Moitísimas gracias por participar en Afiando a Agulla aquí en Hermandade TV. Gracias a ustedes por haberme escuchado y por darme esta oportunidad de poder expresarme en nombre de algunas personas. Muchísimas gracias. Encantado, boa noite. Muy buenas noches, venga. Bueno, aí ao final, saída forzosa, Carlos. Ti que estiveche en Venezuela, está neste sentido golpista a situación? É evidente que en Venezuela leva desde fai moitos anos todo un proceso golpista. En estes momentos hai un golpe de Estado de tipo económico, moi similar ao que se aplicou contra o goberno da Unidade Popular chilena, contra o goberno de Salvador Allende nos anos 70 no Chile, no cual a inmensa maioría dos medios de produción están baixo control da burguesía e da oligarquía venezolana que se encarrega do acaparamento dos produtos para imposibilitar que os produtos cheguen ao mercado e iso cree un malestar social porque non há produtos de primeira necesidade, non porque non existan no país, sino porque están guardados nos armacéns ou se van directamente para o contrabando para Colombia. Esa é a razón do que está pasando hoxe na Venezuela, aparte de certos erros, evidentemente, por parte do goberno bolivariano, mas basicamente porque hai un golpe de Estado. Maduro non é Chávez. Non hai dúas persoas iguais, non? Mas, en todo caso, o proceso segue contando co apoio mayoritario da poboación do pobo traballador da Venezuela, pois non teria caído. Ignacio Ramonet falaba dun golpe a cámara lenta, ¿no? Así en varias fases, no? Que desde logo hai unha guerra económica. Pode parecer moi conspiranoico isto de pensar que se requisan produtos, que pode ser guerra económica, en todo caso non é algo novo, fíxose no pasado, como decía Carlos, en Chile, hoxe sabemos por que documento desclasificados, hai un documento no que oficiais da CIA din que, como gañe a Unidade Popular Salvador Allende, como leva dentro o seu proxecto, eles van a encargar de que non entre en Chile un só parafuso, van a promover movilizacións populares contra o goberno, van a facer crear un clima de inestabilidade e van a crear os seus propios disidentes, que o que sucede agora é algo moi parecido en Venezuela. Si pensamos como os presentan os medios de comunicación os disidentes venezolanos como auténticos David contra Goliaths, ¿no? Que se enfrentan contra un Estado opresivo, que non deixa liberdade de expresión, sin embargo chegan ali Felipe González, ten 20 cámaras e micrófonos diante, fan unha manifestación de 50 e tienen máis xornalistas que manifestantes. Desde logo, no campo mediático non son David contra Goliath, sino ao revés, temos un Goliath mediático contra un goberno que está afectado por unha guerra de propaganda, guerra económica, guerra interna e externa. Entón, desde logo, é perigoso vendo os antecedentes cal pode ser o resultado, non? Remitímonos ao que decíamos antes, que a historia da América Latina, cada vez que se fixo un gramo de anticapitalismo, cada vez que un goberno osou desafiar o guión que estaba xa escrito, a alternativa foi a imposición violencia da orden previa. A modo xa de epílogo, en 20-30 segundos,
Creo que o pobo galego e sobre todo a esquerda patriótica deste país ten que seguir apoiando de forma clara o goberno bolivariano, a revolución cubana e evidentemente unha saída negociada ao conflicto da Colombia e apostando por un proceso constituinte na Colombia na cual o movimento popular e as guerrillas que durante 50 anos teñen mantido en alto as bandeiras da liberdade, da xustiza, da soberanía nacional, logren triunfar. José Emilio? Creo que todo o mundo mira para América Latina, non? Hai unha definición do poder que os que teñen o poder son aqueles que se poden permitir o luso de non aprender. Nós non temos ese luso, temos que mirar e aprender, construir os nosos propios proxectos tamén a partir do internacionalismo, non? Apoiar estes procesos e tamén apoiarnos neles a veces para nosas propias loitas e reivindicacións. Bueno, pois un placer, José Emilio, por Placer participar no para mí. día de hoxe e moitos parabéns, Carlos, por esa entrevista. Bueno, pois ata aquí chegou a primeira parte do Afiando a Agulla de hoxe. Na segunda parte, xa é xoves e a estas horas imos cambiar totalmente de tema porque hoxe nos visitan aquí as Ataques Campe. Imos ver un tema deles, Arder, e xa a volta aquí con eles na mesa. Estou tranquila porque vou morrer. Non sei se aquí, non sei se un máis que ven. Igual que o que canta, igual que os que escoitan. Parece triste, pero non o é. De feito riste cando pensas ben das medias que rompen, das leis que preparan, reloxo biolóxico, de por que pose esa cara. Xo quero entender, sen lume na man, as cousas que arden e as que ficarán. Que hora vai ser? Alexanderplatz, facemos chiplas, plas, plas. Coa bici estática de túa nai e as guías prácticas do que non hai. Pasamos a tarde en total liberdade. Quero te ben, pero xa se verá. Se o noso amor será internacional por países varios. Ovarios, as miñas ideas
miña tese está na fase fina. Vai de Hitler e cousas desas. Senta a mesa e dime como che vai, que facer se non. O grupo Ataque Escampe comezou a ser coñecido no 2007, cando publicaron a súa primeira maqueta Ed Wood e a invasión dos paraugas asasinos. Un ano máis tarde chegaría o seu primeiro traballo Galicia es unha mierda. Logo virían A Grande Evasión, Violentos anos 10, Noites de agosto con Ataque Escampe e o seu último traballo O Disco Vermello. Sen facer un gran concerto na súa cidade, Santiago de Compostela, volven o venres a Capitol, mañá, un concerto especial no que despedirán o cantante Alex Charlón. Hoxe veñen a Irmandade logo de presentar na Numax Relatos Americanos, un traballo en colaboración co artista Misha Bies. Non lles gustan as etiquetas, aínda que se definen máis indies que folkis. Segundo eles mesmos, escriben cancións con salsa agridoce, producen músicas tristes para escenarios con cortina vermella, riveros torturados e himnos á derrota, pero tamén rock and roll para desabrochar as camisas, souls hilariantes e, por que non, ruido. Textos amargos que manchan as mans con algo que chamaremos optimismo e a extraña melancolía dun crooner extraterrestre. Moitísimas gracias, Sara. Aquí está xa, Roy. Sí, que estaba en plan este porque sigue, si no... Europa é o lugar onde o vale tamén se podería ver como a maneira de aparentar que as persoas somos quen deterás. Agora imagina Viking of York num combate desgarrador contra as coristas do Music Hall, num choque de civilizacións dos ventos precios metais dos praceres
estudos os orientais, días irais. Diciades que iríades ali, unha ambulancia anda a percorrer Tudiño Reykjavik, leva doento corpo espectral de Vivaldi é un violín dos ventos, prefiro os metais dos prazeres todos os orientais, días irais. Diciades que iríades ali, ten cuidado cazador, na selva disparan o corazón, será a fin das 4 estacións. Europa e o ballet era o tema que escoitamos agora. Pois aquí están na nosa mesa Roy, Samuel, Miguel. Boas noites. Boa noite. Boas noites. Porque son as Ataques Campi. Sí. En femenino. Como lle vai as Ataques Campi nestes violentos anos 10? Que era que vos preguntaba Sara Torreiro hoxe. Vainos bastante ben. Eu creo que estamos disfrutando bastante dos concertos que facemos. Temos máis experiencia no ámbito musical, entón aprendimos dos errores do pasado e tamén como que percibimos un respeto maior por parte do público do que igual había antes. Non digo respeto que antes non nos respetasen, senón que igual agora nos teñen máis cariño, incluso máis. E entón estamos bastante ben. E este concepto dos violentos anos 10, para quen surde? Por se hai alguén escoitando, non sei que é iso dos violentos anos 10. Calquera dos tres, Samuel, Miguel. Sí, o de violentos anos era unha que se nos ocurrira, digamos, cando sacamos este disco, acabamos de estrenar unha década, un disco que saiu en 2011, entón era un momento no que nos parecía que viñan así pues, tempos complicados en xeral, por razóns basicamente políticas. Foi quizás o disco no que de alguma maneira fixemos tratamos o tema da política un pouco pues, máis integrado, ¿no? con outros temas e demais. E, bueno, pues, parecíanos que era unha expresión que está sacada dunha película, que era Violentos anos 20, me parece. Ou a traducción do título, que o mellor original se chama de outra maneira, non sei. Está sacado de aí, bueno, e valía bastante para a década, ou pensamos que iba a valer. Roy, contabas ahora que sodes máis indies que folkis. Cal é o vosso camiño? Sí, cando comezamos non éramos tan indies, éramos máis folkis, de feito. Tiñamos un violín, agora xa non temos violín. Temos guitarras eléctricas e temos xilófono, entón sí que somos bastante indies. Pero indies, porque, bueno, é unha etiqueta moi ampla que desde hai uns anos se utiliza para
para a música que se para, digamos, o pop que se fai actualmente, non? A música máis moderna, máis actual. O que non somos é hipsters. Hipsters non. Eso sí que non. Vese en que a barba temos así como lle cadra. Entón indies, pero nin folkis nin hipsters. Bueno, o indie en galego triunfou, non triunfou? O indie en galego digo xo porque, segundo os entendidos, a miña fonte foi Sara Torreiro, parece ser que en Cataluña o indie en catalán, pois, que sí que triunfou. Sí, e máis, hai moito indie catalán que non é que triunfe no seu ámbito natural, que é o catalán falante, sino que triunfa en todo o Estado. Hai grupos que cantando en catalán son coñecidos aquí, e son coñecidos en Madrid, e son coñecidos en todo o Estado. Está a punto de facerte a pregunta de cando dades o salto. Non alá xa fomos, xa fixemos unha xira polos países cataláns, de feito. Fomos ali a 3 plazas importantes, pero non volvimos. Non. Outro estilo musical, o Bravú, que influencia ten na vosa música? Ten alguna influencia? Pois ao principio tiña, porque era imposible, supoño que no 2000, que foi máis ou menos cando nos empezamos a facer, no 2001, a facer cousas, non tivese algo de influencia. É certo que, pasado o tempo, fómonos decatando de que tal vez o Bravú, que ao principio se vía como unha cousa moi positiva, porque de alguma maneira chegaba o galego para os ámbitos nos que antes non estaba, e fixo algúns vos discos, os diplomáticos e tal, pero pronto, digamos, se quedou bastante como en certos clichés e en certas imitacións, e non houbo non sei, faltou algo como para que se dese un salto adiante, de maneira que hoxe en día creo que se asocia bastante o Bravú a certos clichés, tanto no musical como no propio concepto de concerto, un concerto máis dedicado ao baile ou á bebida que a escoitar música, certo sexismo que tamén sigue habendo, creo, e algunha serie de cousas que sí que se poden tal vez imputar a esa herdanza do Bravú, ou o feito de que o Bravú fose, xunto co folk, prácticamente a única música que se producía aquí, digo prácticamente, un estilo autóctono, un estilo que se asociase coa Galicia dos anos 90, principios dos 2000. Alguna influencia máis, Miguel? Nos, probablemente, galegas, a maior influencia sexan os Resentidos, na medida en que conecta un pouco máis co espírito urbano, porque, bueno, o Bravú, a temática era un pouco máis rural, e eu creo que eso, de alguma maneira, foi unha ventaxa porque era novidoso. O Bravú trataba de temas que resultaban frescos no momento, pero igual para enraizarse un pouco máis no que son as cidades galegas que de alguma maneira son o motor, por exemplo, en Cataluña e Barcelona, todo este, o sea, o éxito dos grupos indies en catalán é pola potencia de Barcelona como espacio urbano cosmopolita, non? Sí. Entón aquí igual o Bravú non conectou demasiado, polo menos quitando a Coruña, coas outras cidades, e entón non deu paso a unha escena demasiado que tuvese un peso social grande. Hai grupos, a Psicofónica tamén foi un grupo que nos influiu, que é un grupo de Santiago de principios da década do 2000, e pois grupos contemporáneos a nós, porque nós empezamos un pouco nese momento, mediados da primeira década do século XXI. Vides de presentar hoxe mesmo Relatos Americanos de Visavíes, coa colaboración de Visavíes. Imos falar agora destes Relatos Americanos, antes imos ver outro tema das Ataques Campe. Problemas crecientes. 2, 1, 0, and liftoff, the final liftoff of Atlantis. On the shoulders of the space shuttle, America will continue the dream. Roger, roll, Atlantis. Houston now controlling the flight of Atlantis. The space shuttle spreads its wings one final time for the start of a sentimental journey into history. 24 seconds into the flight, roll program. Ali non se podía vivir e pedín entrar na nave. Corriches detrás dun motor de fisión. A terra foi quedando atrás.
Adiós regatos, pequenos adiós, cada vez máis pequenos no ollo de boi. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar, nun asteroide de tipo A. Non pasa nada, nestes tempos é mellor arriscar. Non hei volver xamais. Dicías que ainda menos mal, pero non ves que os problemas crecen. Non tiñas seguridade social. E ti sabes que factura da luz tiven que ir a Londres para abortar. Cada vez máis pequena no mundo real. A terra arde, estou tan longe que non teño calor. No meu planeta menor. E cando pasen os cometas da nube de ouro, pensa no meu amor. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar, nun asteroide de tipo A. Non pasa nada, nestes tempos é mellor arriscar. Non hei volver xamais. ¿De qué pasa? Te cambio de idea, de finalmente decido volver. Non estaramos ríos minas fontes, non sitio no que os deixei. E o planeta todo con frío, e cando así non se dormía tan mal. Escoitamos os problemas crecen, non os problemas crecientes.
Semellante, pero non é o mismo. A ver, Roi, contanos este traballo que presentaba de hoxe, Relatos Americanos, en colaboración con Misha Vies, que se poden atopar? Pois Misha Vies Golás é o artista plástico co que traballamos nós na portada do noso último disco, Disco Vermello. Entón, a raíz dese contacto con el propúxonos participar nesta cousa que está fresca, que acaba de sair. El tiña xa feitos os collaxes, as imaxes que figuran no libro, e quería que nós lle puxéramos letra, non? E entón a nós parecíanos que non tiña moito sentido que nós como grupo fixéramos un libro de poemas en prosa ou de relatos ou o que fose. Entón, puxemos como liña vermella que a temática tiña que ser o grupo. E entón, ao final, pois eunos unha cousa un pouco autobiográfica, ainda que non é exactamente unha autobiografía, pero son textos nos que nós mesmos falamos de nós, das nosas experiencias, dos nosos comezos, das nosas aventuras polos escenarios e pola xeografía galega. Aí vai, porque concretamente me falades do que é estar nun concerto, non? Samuel. Do que é estar nun concerto, pero sobre todo do que é estar antes dun concerto ou do que é estar despois dun concerto. É dicir, como se vive todo ese momento, non? Claro, é dicir, o concerto de alguma maneira é un pretexto. Utilizamos, é dicir, Artellase como unha especie de road movie, como por distintos lugares de Galicia. Os títulos son sempre topónimos, son lugares nos que tocamos ao longo de varios anos e, digamos, de alguma maneira se narra algo que nos pasou ali, algunha aventura, algunha anécdota, sempre intentando que funcione como texto de ficción, aínda que todos os textos están basados na realidade, debería funcionar, se o fixemos ben, aínda non temos feedback para sabelo, debería funcionar como un libro de ficción, como un libro que pode ler calquera persoa que non coñeza o grupo ou que non este especialmente interesada na música ou que non sexa de Galicia, se comprende o idioma. Esa era un pouco a nosa vontade, non é un libro sobre Ataque Escampe, non se ten que interesar Ataque Escampe para poder disfrutar de Relatos Americanos. E como fixestes cos textos, Miguel? Hai alguén que escribe máis, consensuades? Os textos... un para cada un, como vai a cousa? Non, fomos facendo e un propuña unha versión e pois os outros correxían. Algúnas veces eso provocaba unha discusión grande entre... Eu, por exemplo, repaseaba antes no correo electrónico e para os 8 primeiros textos mandamos 52 mails de discusión pura e dura. Pero ao final, bueno, quedamos bastante contentos co resultado final, que é un pouco, se chamase Relatos Americanos porque os collaxes están baseados en fotos do rural americano, que non é o rural que normalmente coñecemos de Estados Unidos. Un asocia Estados Unidos con Nova York ou con McDonald's, pero hai tamén estados como Dakota del Norte ou como Connecticut que supoño que a idiosincrasia da xente ao vivir de alguna maneira no rural, de unha maneira un pouco isolada, pode ser similar a certa idiosincrasia que nos encontramos en Galicia, en sitios sobre todo de rural, que teñen unha idiosincrasia moi auténtica, que son, bueno, dá pa experiencias que son as que relatamos neste libro. Mañá tocades na Capitol. Sí, señor. Non, Roi? Na Capitol, sí. Que pensades así a 24 horas de tocar na Capitol? Pois, como levamos a verdade é que levamos unha semana moi intensa. Co conto do libro, estivemos ensaiando para a Capitol, tivemos varias entrevistas con varios medios. A verdade, eu aínda non me puxen en plan tocar na Capitol, aínda non... Pouco terá que ver coa serie B, non? Non, pero como temos tantas citas, vamos paso a paso, cada día unha cousa, non? Mañá só queda a Capitol, entón mañá pola mañá xa amencerei en modo concerto da Capitol. Bueno, unha das novas así de Ataque Escampe importantes, a de Alex, non? Que marcha como cantante. Cales son esas circunstancias un pouco e, bueno, que tedes previsto para... Bueno, o que temos previsto é firmar o finiquito ali no escenario e, pues, bueno, terá algúns días de indemnización.
No, el 45 ou 30, digo. A ver. Por os servicios prestados. Non, el xa nos avisara con antelación de que, sobre todo por falta de tempo, debía deixar o grupo, porque lle quitaba o pouco tempo libre que el tiña, porque, bueno, el ten outro traballo e entonces que o absorbe bastante. E entón, nós xa nos fomos preparando os concertos todos que fixemos este 2015, ningún deles en Santiago, xa foron sen el, é máis ou menos unha transición natural, ou seja, ele foi o cantante principal e a xente vai notar a diferencia cando non estea, pero nos, bueno, a nivel de funcionamento creo que somos capaces de afrontar esta nova etapa. É de alguma maneira unha especie de como noso cantante histórico. Claro. É dicir, como unha especie de... E para moito público importante, ás veces isto do cantante ou non tanto. Como vedes isto do... Verémolo. En realidad... Estou expectantes, entón. Estamos pensando a ver que grupos que o cantante principal marchara, canto duraron, e quitando ACDC, a maioría non duraron moito, pero bueno. Hai que decir tamén que éramos un grupo, senón, quizás seguramente o paso natural teria sido deixalo, pero nós éramos un grupo bastante a proba, digamos, de desercións. Sempre funcionamos de unha forma bastante aberta, sempre tivemos formatos diferentes, sempre fomos moitos tamén, había persoas que non podían vir un día, persoas que non vivían aquí unha temporada, eu durante 2 temporadas non estiven aquí, e fumo e volvín. Circunstancias, daí. Sí, outra xente que estivo despois decidiu tamén marchar, a decir, ales non é tampouco o primeiro. Sendo cantante, é verdade que para algunha xente, hai moita xente tamén que asocia eso, como cantante, frontman, compositor e líder, o que se escribe no Facebook. E o guapo, por suposto. Si o guapo, quizáis seguirá sendo. Desa visión americana, polo menos. Porque agora o panorama que queda non é moi... Un pouco desolador. Pero quitando iso, o resto, pues, sabémoslo facer tamén os demais, de alguma maneira. O de cantar é máis difícil, pero bueno, aquí entre Miguel e Roy de momento vamos tirando, e realmente nos directos que houbo non houbo problemas, é dicir, non houbo... Ninguén marchou, ni siquiera ninguén creo que lle extrañase demasiado. O que pasa é que despois, bueno, claro, das a noticia, porque claro, son xa 6 meses, claro, desde que o deixou e nunca se dixo. O noso plan é como nos equipos de fútbol, cando se vai o primeiro entrenador, temporalmente quedan o segundo e o terceiro, e se, bueno, consiguen resultados, faz un balance a ver se conseguiron resultados, e ou renovas ou fichas a outro, que eso tampouco se pode descartar. Claro, pois avisaredes, non? Do casting ou... Bueno, a ver, contadme, o primeiro disco Galicia é unha mierda, así, é unha mierda, por qué? Sí, bueno, porque nos apetecía provocar un pouco, non? De feito, provocamos bastante. Pero afirmastes en alguna ocasión que erades moi amables con ese título. Mira, eu estou lembrando ahora que fixemos unhas camisetas promocionais que poñían La Galice est une merde. Sí, La Galicia é unha mierda en francés. Sí. Claro, estas camisetas ibas pola rúa con elas de noite e a xente vías, non tiña que coñecer o grupo, nin saber da existencia do disco, nin nada, nin saber francés porque se entendía bastante ben. E aí temos tido problemas bastante serios de xente que se ofendía físicamente, que se poñía agresiva, No plan original había camisetas. Porque ademais pola noite como para explicar cousas con calma, non? Claro, o sea, que provocamos bastante. Había camisetas en francés, a seguinte serie iba a ser en alemán e a seguinte iba a ser en ruso. Claro, nunca chegamos a facer o alemán nin o ruso, porque xa era moi peligroso. Se tivésemos empezado polo ruso e despois o alemán e despois o francés, teria sido a cousa moito máis fácil. Pero equivocámonos. Bueno, pois imos ver outro tema a vos, se vos parece, Misión de Audaces, porque a última batería son preguntas serias, de cousas da música serias. Imos ver, Misión de Audaces.
vosotros que bailades fatal. Non hai por onde ir nos anos 10, a vida é así. Xa dixo un coronel que era John Wayne: sacar esta muller daqui esta noite non vai dormir. Pero hai un plan e unha canción das Supremes non acredita na influencia lunar para explicar un impulso criminal. Unha muller dice imos poder, unha misión audaz a volver. Dancing Queen, la plus belle pour aller danser. Atendede todos. Por petición especial, escollen as mulleres. Mrs. Hyde vais a ir esta noite cos zapatos desnavegados, un sorriso de rinoceronte e os acordes do Search and Destroy. Xa miras un pouco máis abaixo ainda do corazón. Hai bastantes insectos extraños que calculan a mellor ocasión, porque hai un plan, nada especial, pois todo está na tradición musical. Baby, baby, don't leave me. Please don't leave me all by myself. Baby, baby, don't leave me. Please don't leave me all by myself. Sopa de caracol. Nada, Roy, levades desde o 2001 nesto da música. Cambiou moito a vosa forma de vela, de ver este mundo da música? Desde o 2001 cambiou a forma de ver o mundo. No 2001 foron os principios, a prehistoria, os principios, se cadra. Foi cando nos coñecimos, apareceu o nome e tal. Pero, bueno, ata 2006 non empezamos a ser un grupo normal, un grupo serio, non? Cal era a pregunta, perdoa? Nada, que se cambiou moito a vosa visión desde 2001, desde os comezos, sobre o que é o mundo da música. Non sei, ás veces cando vas a emprender unha actividade, te imaginas como pode ser e despois, cando exerces, pois te vas dando conta que hai cousas que mudaron ou non eran así. O que cambiaron, que pensei que te refieres a eso, cambiaron os nosos gustos, cambiaron moitísimo. E menos mal. Menos mal. A internet cambiou moito, que era como se enfronta un grupo ao público, o sea, como que plataformas ten de difusión. Antes era peregrino, o sea, grababas unha maqueta, ibas aí polos bares, a ver se che gusta, tal. Estáme dicindo o realizador aquí polo Penganillo que evolucionastes cara máis gafapastismo. Bueno, non sei. Que falábamos antes do indie. Éramos un pouco pringados antes, todo hai que decirlo. Que non quere decir que os gafapastas non nos sexan. Nin que non nos sexamos agora. Que, non sei, é difícil valorar así, pero, home, nos cambiamos como persoas, non pensas igual os 19 que os... Mira, eu creo que a nos tocounos vivir o momento, nos vivimos a transición no mundo da música, non? Porque vivimos esta transición que comentaba... Claro, vivimos a erupción de internet. Entón, cando comenzamos, non imaginábamos que iba a ser como é agora. Pensábamos que gravar un disco era unha meta moi difícil de conseguir, que o feito de gravar un disco xa che elevaba os altares do éxito, non? E despois o tempo, claro, demostrou que non é así, que é moito máis fácil gravar un disco
E que, por tanto, tamén ten menos repercusión. Era o vosso soño, entón, ao principio, gravar un disco. Sí, ben grabado e tal. Sí, Lo que pasa que antes tamén era máis caro, e total, para que ibas gravar si unha discográfica depois non se iba a distribuir. Pero unha vez que a mediados do 2000 empeza a funcionar internet a hora de difundir a música, pois era moito máis fácil. Te gravábalo, colgábalo por aí, e a xente podía escoitar. Claro, e reproduce sin parar, non? Sí, aparte, nós tamén tivemos algo de sorte porque no momento no que empezábamos había como un apoio, había iniciativas privadas, eu recordo a revista Sonotone ou a Regueifa, que era a plataforma que difundía un pouco proxectos independentes, que creou unha escena que tamén, hai que recoñecelo, estivo tamén apoiada pola Xunta, porque crearon redes de actuación, crearon locais de ensayo, premios, que dinamizaron bastante o que era a escena musical, que ata ese momento era bastante pobre en canto a chegada a un público máis ou menos amplo. E despois, no 2009, como que todo eso caeu, sí. Igual ten algo que ver que gana esa Xunta. Pero cando caen ese tipo de digamos, de axudas ou tal, que bueno, ten evidentemente unha parte moi negativa. O que pasa é que eran axudas que... Pero peneira de alguma maneira a calidad dos grupos, eses retrocesos de apoio. Home, sí, Non, digo que, de alguna maneira, o feito de que deixe de haber axuda, vou dicir unha cousa moi impopular, quero dicir, en certo punto, para dicir a verdade. Quero dicir, hasta certo punto, o feito de que deixe de haber axudas, se realmente antes houvese axudas, podería ser incluso bo na medida en que poderías pensar que van adiante as cousas que teñen aceptación por parte da xente. En realidade, as axudas que houve, por lo menos das que nós nos podemos aproveitar, foron simplemente axudas que lle daban a terceiras persoas, por exemplo, axudas a montar empresas de distribución, e nós pudésemos recurrir a esas empresas de distribución, montar empresas de determinados festivais. Nos tocamos moito, é curioso porque precisamente na época na que peores éramos como músicos, que sería na temporada 2008-2009, 2007-2009, foi cando máis tocamos, en cantidade de veces, polo menos. Claro, había máis posibilidades, bueno, e nese sentido, claro, que era positivo. Despois, as bases da autoxestión quedaron sentadas, é dicir, eso tan... Como é a autoxestión? 1000 PPs non poden cargarse eso, e por sorte. Pensa que isto da música é chegar, encher, tocar e pasalo ben. Como é o mundo da autoxestión na música? Pois é bastante precisamente de xestión, é dicir, é toda unha parte bastante aburrida, na que tens que, supoño que se fixeras en serio, tens que levar un libro de contas e demais, en realidade non facemos eso, pero, bueno, tens que pensar en cousas como, non sei, facer promoción, cousas como facer a distribución, facerse a distribución a un mesmo é bastante desagradecido e bastante aburrido e bastante complicado, pero pagar unha distribución, non merece a pena, polo menos para nós non a mereceu ata agora. Nós, nese sentido, no ano 2012, finais de 2012, montamos un proxecto con outra xente que era Discos da Máquina, que digamos que de cara ao público funciona como un selo musical, como os selos musicais que había antes, e en realidade simplemente unha especie de cooperativa de proxectos que nos autoxestionamos, de forma que ao traballar xuntos e ao facer esas labores máis desagradecidas de forma conxunta, podemos aliviar un pouco o peso desas cousas máis aburridas e centrarnos un pouco máis en tocar, gravar, cousas que nos interesan máis. Vou poñer un poquinho serio, ahora sí. Como vivides este momento así de cambio político, de emerxencia de novas forzas? Roy? Home, pois con moita ilusión, porque nós fixémonos adultos nun momento moi diferente, non? O que está pasando agora era un soño. Claro, cando vives no presente que pasen cousas, eu polo menos sempre teño unha inercia un pouco estética, non? Porque dis, como pode ser? Todo o que desde a adolescencia eu soñei que tiña que pasar non pode ser que estea pasando. Eu sempre pensei que nunca iba a pasar. Entón é difícil valorar o presente, non? Pero eu creo que... Bueno, creo que estamos vivindo un proceso novo que nos leva cara... que espero que nos leve cara ao descoñecido, cara ao caos. Miguel, Samuel, como vides vos este momento? Pois...
Pois moi ilusionados tamén, porque en moitos sitios hubo un cambio que era o que decía era impensable, era absolutamente impensable hai 2 anos. Entón eso demostra que a historia avanza e que non hai esa parálise que parecía que había uns anos que había un marco que non se podía romper. Agora demostrouse que se pode romper ese marco, o sea, que a vontade popular ás veces é capaz de enfrentarse a todos os poderes económicos e mediáticos que ata hai pouco parecía unha batalla perdida. Entón eu creo que máis alá destas persoas ou destos movimentos que agora chegan ao poder, eu creo que é unha demostración de que a historia avanza e non hai que dar por imposible nada. Eu creo que a transformación social está hoxe un pouco máis cerca que hai un mes. E máis o deso, o grupo preferido, ou un dos grupos preferidos do alcalde de aquí de Santiago, non? Para redondear xa o círculo. Xa é anecdótico, supoño. Bueno, xa cando non era alcalde, non é por ser... Claro, sí. En fin, eu estou ilusionado, comparto a ilusión tamén cos meus compañeiros. Con todo, eu creo que tamén é interesante subliñar que, aínda que haxa alegrías de tipo electoral, é dicir, a política se leva aí moito tempo. É dicir, de alguma maneira todo o que vimos de falar da autoxestión na música, por exemplo, é unha dimensión política moi interesante para os grupos de música, e iso non é algo que se inventase en 2015, nin é algo que se inventase en 2013, nin é algo que se leva facendo varias décadas, non? Entón, esos son tamén fitos non sei como explicarlo, pero son momentos políticos... Que estás contento polo que pasa, pero que non pode quedar aquí, digamos, non? Que non pode quedar aquí... Que as cousas siguen... Sí, bueno, eso, e que de alguna maneira, digamos, que o discurso político... É interesante que o discurso político dun grupo musical tamén se ten que centrar un pouco en como se xestiona políticamente a música. Como se xestiona políticamente a música, é algo que vai máis alá da letra das cancións ou esas cousas, sino que, donde se toca, para quen se toca, por canto se toca, unha serie de cuestións, incluso de tipo económico, que son tamén interesantes, por desviar un pouco da fiesta de la democracia, vamos a... Sí. Bueno, pois para poñer punto final a esta entrevista, teño que preguntarvos por unha preferencia que moitos composteláns ou xente que veu por aquí entenderá. Para pechar, Máicar ou Ruta? Eu sempre fundo Ruta, eu teño que recoñecelo, sempre fundo Ruta, pero últimamente Ruta está me fallando. Sí? E logo? Non sei, cambiou. Mándolle un recado que seguro que nos está vendo. Sí, moi indie Ruta. E o Máicar... E o Máicar o malo que ten é que non cambiou. Mira, o problema do Máicar... Nós agora vamos sustancialmente menos do que íamos. E cando imos, decimos, pero xa non coñecemos a ninguén. O sea, nós fomos vendo aí paso de xeracións e entrabas, saludabas a xente e tal. Todo mundo coñecido. E agora non coñecemos a ninguén, entón sentímonos un pouco fora de lugar. Hai que loitar contra ese bipartidismo de Máicar ou Ruta. Sí. Hai que empezar a abrir novos sitios á mesma hora. Antes que tampouco pasa nada. Esperamos que o novo goberno de Santiago haga afters. Tengo que escoitar a túa resposta por unha cousa que vos vou dicir despois. A miña resposta tira polo Máicar, porque me gusta un pouco ese ambiente sórdido que ten. Agora estou nunha época, quizáis, 33 anos, quizáis un pouco intermedia, pero espero que pasen un par de décadas máis e chegar a ese momento no que estea no Máicar, na barra, tomándome unha copa de Brugal, quizáis, non sei, cun pé seguramente así un pouco levantado, de pé. Coas fillas e os fillos dos que iban antes contigo. Claro, pero iso é bonito. Bueno, pois teño que dicirvos que Sara agardaba outra resposta de vos, apostou por outra resposta vosa a esta pregunta. Eso despois se arreglades con ela. Bueno, moitas gracias aos tres. Gracias a vos. Moito ánimo e un placer ter as Ataques Camp. Moitas gracias. De Afiando a Agulla. Bueno, pois ata aquí deu o programa de hoxe de Afiando a Agulla. Xa é xoves, mañán, venres, último día da semana, último Afiando a Agulla desta semana, ás 10:15, aquí estaremos en rigorosísimo directo. A mesa na que analizaremos esa flotilla de liberdade que está indo cara a Gaza nestos momentos e con eso poñeremos punto final a semana. Veremos tamén
o millor dos contidos que tuvemos ao longo da semana, a entrevista con Xavier Benza, a entrevista con Rafael Cuiña, o acto de onte organizado por Praza Pública cos alcaldes de Ferrol, de Santiago, da Coruña, todo iso analizarémolo aquí no Afiando a Agulla. Que teñades unha moi boa noite e vémonos mañán aquí en Nos TV, en irmandade.tv, ás 10:15 da noite. Moi boa noite. Esas voces que din que non te cruces son che dos señores que viven atrás das luces. Imputo caso aos tipos eses, imos de armar a festa que te mereces. Xa me coñeces a min, son como un gremio. Beber despois das 12 será a nosa fin. O feeling que che dá tomares un Burger King, que nunca che darán os cartos do maletín. Vasme enredando xa, vasme pillando xa, que che marchou a gana de mexar. Se ti tes pánico escénico, un ollo clínico médico, un teste cínico técnico, que podes esperar da que fose científico, máxico, esotérico de México, que quixera de facerse bailar. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Está fervendo a rúa de San Pedro, está fervendo a rúa de San Pedro. Primeiro empeza pola cabeza, deixa que te seduza o ritmo, tes boa traza. Logo un brazo meténdolle actitude, sen agresividade, pero o corpo que sude. Pecha os ollos e sínteme cantando, rebótache no peito o baixo que está bourando. Toda puta semana traballando, se faltan enerxías, hai que comelo caldo. E estas músicas son anfetaminas, fan réplica do que imaginas. Agora es unha apisonadora, esmagando o mundo en pouco menos de media hora. Xa dixo Armando, en cada esquina hai un señor observando. Date tranquila que xa estamos cantando, tripulación despegando. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Teño medo dela e ela non me come. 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 Noite en Compostela, vexo aquela luz ala e non podo tocala. Imos atrás dela, a merda que máis mola arde a cacharela. Mañá non hai escola, quédateme morena. Superheroína, fina, elegante, arde a pila. Cos teus poderes mutantes, morren estudantes, pipotes de barrantes, non son contrincantes, transfórmate. Podemos facer que rebente o recinto, crear un laberinto con ríos de viño tinto. Sinto poñerme tonto cando a monto tou a monte. Quero hipnotizarte, con baixo a contratempo. Subas calcetins e pon os ollos de Terminator. Buscalle o xeito, cambialle o aceite, fai un desperfecto como café con leite. Dites máis forza que Bronson, dites estilo incluso chorando un bolso. A realidade é falsa, que máis mentiras na túa balsa. De sol a sol den sin salsa. Hoxe é a noite na que todas tolean. Como se menea, como se menea. Hoxe é a noite na que todos tolean. Como se menea, como se menea. Uns van de medé, outros do que lle vean. A que menos leva unha boa prea. Se te vexo no medio do bochinche e cantar ata que fol deshinche. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Obrigadas tamén.